Bueno, ¿quién abre? Buenos días a todos y a todas. Antes de nada, agradecerle ao vicepresidente da Xunta a súa presencia aquí e tamén a delegada da Xunta e a todos os voceiros e voceiras dos grupos políticos do Concello de Barbarás. Ben, pois aquí antes de nada explicarvos cal foi a obra que se realizou. Esta era unha zona que estaba nunha situación bastante degradada e ademais presenta un desnivel importante que suponía unha obra cunha certa dificultad. En principio, incluso había opinións de técnicos que consideraban que era bastante difícil realizar unha mellora e, bueno, creo que ao final encontramos a solución. É unha obra que se realizou en escalós, evidentemente, precisamente para salvar ese desnivel. E a finalidade de unha obra era encontrar esta forma de realizar.